O Concello de Pontevedra presentará 16 temas a tratar na reunión que manterá o luns 22 de outubro con Núñez Feijóo. Non é que haxa, digamos, ningún tema que por si só xustifique a entrevista, todos están, digamos, máis ou menos encauzados a outros niveis, a niveis de consellería, non? Do titular da consellería, ou, bueno, os directores xerais, os directores, o que sexa, pero si hai toda unha serie de asuntos, bastantes, que sí que entendemos que necesitan algún afine ou incluso a intervención directa do presidente da Xunta para poder avanzar. Entre os asuntos a abordar figura a residencia da terceira idade que o presidente da Xunta anunciou no 2017. Aquí quizá a novidade, digamos, sexa a residencia da terceira idade, non? Anunciaron, creo que nun debate o presidente no ano 17, quizá. Desde aquela, pois, cada vez que ve o alcalde, pois, o presidente dille, no, temos que mirar a súa residencia, pero nunca nos sentamos, digamos, o sentou o alcalde co presidente da Xunta para dicir, bueno, exactamente que previsión hai, porque aparte creo que anunciaba que quería telo para o 19, creo que era. O Concello podería ofrecer 5 posibles ubicacións: os terreos da Rúa da Barca, os antigos terreos de Tafisa, Valdecorvos, a unidade 18 entre Eduardo Pondal e 12 de novembro e a parcela da Parda, na que se ia instalar o Carlos Oroza. Pode ser o hospital, pode ser a Casa do Mar, pode ser o edificio de Sanidade, pode ser de nova planta nun terreo que cede o Concello. Bueno, nos aí estamos abertos a ver que previsión ten, se quere tirar para adiante, o Concello nestes momentos ten terreos para ceder. Hai que ver que condicións ten, o sea, que tamaños ou que ubicacións quere. Outros asuntos que se levan a xuntanza son a variante de Alba, a estación intermodal, o proxecto do Gran Montecelo, o pabillón da Parda, o transporte metropolitano e urbano ou a Edar dos Praceres. Sobre esta última, Mosquera asegura que existe un erro de plantexamento, xa que antes de falar de ampliar hai que pôr a funcionar ben a que existe, facendo chegar a ela as augas a tratar de forma separada. Eu creo que está mal plantexado, nós creemos que está mal plantexado. O sea, ese traballo de separar pluviales de fecais, de selar pozos, de meter disciplina no que se vota, non tanto no periurbano, no rural, como incluso actividades industriais, o que se vota na rede, hai que facelo sí ou sí. Tamén se falará na reunión sobre o novo edificio xudicial, as obras na Ponte da Barca e a reforma do edificio da antiga sede da Xunta en Benito Corval, no que o Concello solicitará a cesión dun andar para a creación dun viveiro de empresas. Un terceiro grupo de temas englobaría as previsións sobre novas dotacións educativas, o tratamento de residuos urbanos, as actuacións en materia de mobilidade e seguridade viaria, o comportamento da televisión galega con Pontevedra e o dragado da ría.